Saúdos e moi boas tardes, amigos da Televisión de Galicia, desde o Estadio Municipal de Riazor, na Coruña, onde en poucos minutos vai comenzar un apaixonante partido entre Deportivo e Sevilla que corresponde á xornada número 23 do Campeonato de Liga na Primeira División. Aínda que o ambiente no Estadio Coruñés vai medrando por intres, ademais facilitado polo ambiente festivo de antroido que existe polas rúas coruñesas, non existe aínda unha gran entrada, non hai cheo, ni moito menos, sobre Riazor, en un terreo de xogo no que se vai disputar o partido que, aínda que ten irregularidades, está bastante mellor do que estaba cando nos partidos anteriores xogados en Riazor o equipo de Arsenio Iglesias tivo no céspede outro inimigo máis. Coñezamos as alineacións que presentan os dos equipos, comezando polo conxunto visitante, o Sevilla, que forma inicialmente con Unzué, Prieto, Soler, Ferreira, Del Campo, Marcos, Rafa Paz, Moya, Xúquer, Simeone e Monchu. No banquiño, xunto con Luis Aragonés, están o porteiro Monchi, Cortijo, Bango, Pineda e Minde. No que se refire ao Deportivo, inicialmente na portería Liaño, xunto con Boro, Nando, Rivera, Jukic, Mauro Silva, López Recarte, Manjarín, Claudio, Fran e Bebeto. Nas suplencias están Mariano, porteiro Canales, Donato, Alfredo e Pedro Riesco. O campo ten un aspecto magnífico. O envío sobre Claudio, está en posición correcta, sai Unzué e despexa o perigo. Situación moi comprometida para o cadro sevillista. Pedían fora de xogo os homes do Sevilla. O xuiz de liña mandou que continuara a xogada. E atención porque Claudio quedou mancado no terreo de xogo. Depois de que recibira un golpe na mesma zona onde a semana pasada recibiu nun adestramento na zona lumbar, ainda que semella que se vai incorporar. Sí, na imaxe observase claramente, parece que recibe un duro golpe de Unzué. Aí está a ser atendido. Balón para Jukic. O cambio a esquerda, onde se atopa Bebeto. Posición correcta. Centro de Bebeto. E despexe de Del Campo. Balón para Nando. Outra vez Bebeto. De novo Nando. Métese na área, centra. Claudio. E despexa Rafa Paz, petando o balón no propio Claudio. E saindo pola liña de fondo. Aí teñen o banquiño do Sevilla con Luis Aragonés dando as consignas pertinentes. Balón para Marcos. Chegou ben desde atrás Fran e inicio o contraataque deportivista. Ten a dereita a Bebeto e a Manjarín. A esquerda Claudio. Vai recibir Claudio. Había fora de xogo. Estimou posición antirregulamentado o xuiz de liña cando enviou Fran sobre Claudio. No momento que sae o balón do pé de Fran, non hai fora de xogo. Non hai fora de xogo. A xogada hai que analizala xusto no intre en que o balón sae do pé do home que pasa. E aí tivo unha equivocación o xuiz de liña. Vai sacar López Recarte, pode enviar en curto para Nando. Trata de irse Nando, ten diante a Rafa Paz. Busca apoyo, faino con López Recarte, tira e para Unzué. Intentou no López Recarte. E chega López Recarte. O centro. Aí está Claudio, controla. Remata Claudio. Tocou Unzué. E salvou o perigo. O balón non saiu a córner. Aí está Bebeto disposto a lanzar. Faino. Tocou Unzué. E balón á esquina. Atrás con Ferreira, rouba o balón Fran, a dereita Bebeto, Claudio a esquerda, aí está Claudio, trataba de enviar a Bebeto e cortou oportunísimo Prieto. Nando trata de meterse entre varios contrarios, hai unha dura entrada de Prieto a Claudio. Mentres tanto controla Bebeto, vai ser en Bebeto, lanza coa esquerda, fora. Foi espléndida acción individual de Bebeto, o caneo índose cara a esquerda, pero o encarar a Unzué
non consegue precisar. Observen o precioso caneo que falla del campo e logo envía fora á dereita de Unzué. A xogada é moi meritoria e moi vistosa por parte de Bebeto, pero non ten a culminación do gol. E mentres tanto, Santa María Uzqueda amoestou a Prieto. E o partido entrou agora nunha fase vibrante, emocionante, polo que está transcurrindo no encontro. Manjarín, o centro, chega Bebeto e gol, gol do Deportivo. Bebeto acaba de marcalo 1-0 cando se cumple o minuto 44. Falábamos de que era unha fase vibrante de alternativas, tensa dentro e fora do terreo de xogo. En un contraataque evitou fora de xogo Manjarín, centrou e Bebeto na boca de gol marca o primeiro tanto do encontro. Aí está a xogada repetida. Caja de Madrid ofrécelle la repetición deste gol. Estivo moi hábil Manjarín. Aí teñen a acción, centra. Bebeto anticipase a defensa sevillista e marca o 1-0. É o oitavo gol do brasileiro no que levamos de Liga. E final do primeiro tempo. Rematou o primeiro tempo co resultado de 1-0 para o Deportivo. Gol de Bebeto no minuto 44, aproveitando un medido centro de Manjarín. E veremos se segue ou de que xeito segue esa loita de estrategias entre Luis Aragonés e Arsenio Iglesias. Balón para o Deportivo, envía a Boro sobre Manjarín, hai posición correcta, Manjarín a Claudio e salva Unzué. Chega Bebeto, Fran e gol, gol de Fran, acaba de marcar o Deportivo no segundo 16 segundos de partido no segundo tempo e acaba de transformar en gol Fran o 2-0. Salvou inicialmente Unzué o remate de Claudio, o contraataque foi a cargo de Manjarín. Vexan a repetición, tira Claudio, salva Unzué. Bebeto deixa Caja para de Fran, Madrid que ofrécelle coloca la repetición e marca. deste gol. Habilísimo o capitán do Deportivo nesa acción, porque podía optar por lanzar con potencia, por romper, como vulgarmente se di, o balón, pero colocou perfectamente co seu interior do pé esquerdo e marcou o 2-0. E aí está interceptando Fran. Xoga con Manjarín, hai unha dura acción de Simeone, vai haber cartón para Simeone. Aí está, cartón amarelo para o xogador argentino por esa obstrucción clara sobre Fran. Ainda que un amplo sector do público pide o cartón vermello, a expulsión. E o cartón amarelo. Aí está Arsenio Iglesias. Seguramente moito máis tranquilo agora. Están Rafa Paz, Ferreira, Prieto e Soler. Balón que corta Mauro Silva. Sobre Fran. Envío para Bebeto. Diante del Soler. Combinación con Manjarín. Otra vez Bebeto. Envío sobre Fran. Cortou a defensa do Sevilla. Simeone. Ainda máis se cabe o terreo do Deportivo. Atención a Nando con Monchu, penalti. Indica penalti Santa María Uzqueda. Nando entrou sobre Monchu. Caeu o xogador do Sevilla. E Santa María Uzqueda pita penalti. Observen a acción repetida. O contacto entre os xogadores. Cae Monchu e Santa María Uzqueda indica pena máxima. E mentres tanto vai se producir o primeiro troco no equipo sevillista, vai se retirar do rectángulo de xogo Moya. Mentres tanto están dialogando Zucker e o colexiado. Vai lanzar Davor Zucker, fronte a él Liaño.
O Sevilla busca o Dousum. Aí vai Zucker. Alto. Tremendamente desviado o lanzamento de Zucker. A ocasión máis propicia para o Sevilla. E observen o alporizamento, a indignación consigo mesmo por parte de Zucker, no que puido supoñer o Dousum, e mantense o 2-0. E a alegría de Liaño. Queixase algúns xogadores sevillistas, evidentemente non se poden queixar ao colexiado, pero sí entre eles do mal estado do rectángulo de xogo e como golpeou mal o balón Zucker. Atención a Simeone, dentro da área. Baixe Simeone. Boro, con excelente colocación, envía a córner. Sacará desde a esquina Sevilla. Buscando remate, agora non só Ferreira, senón tamén Prieto. Baixa Claudio a defender a esos homes. Sacou o córner. Parou Liaño. Envío fora de Simeone. Objetivo oportunamente Liaño. Balón para Bango. Con Mauro Silva, chega Claudio, roubou ben o Deportivo. O brasileiro para o outro brasileiro, para Bebeto. O centro. Parou Unzué. O envío de Bebeto ia sobre Claudio. Dicía que Alfredo estivo en 2 partidos íntegros. Xogou en 3 como titular. Que esta é a súa 11ª aparición. Un home que está a ser utilizado por Arsenio Iglesias con moitísima asiduidade. Vaise Manjarín. A ver se é posible recabar a opinión de Manjarín. Óscar, protagonista importante. Manjarín, os goles fueron muy oportunos hoy, ¿verdad? ¿Cómo? Los goles fueron muy oportunos hoy. Sí, yo creo que los metimos en momentos claves del partido. Y bueno, a ver si logramos mantener la distancia, ¿no? Además el fallo este del penalti permite un poco más de tranquilidad, ¿verdad? Sí, yo creo que hoy estábamos realizando un buen partido. Y bueno, una jugada tonta se nos podía haber complicado, pero bueno, por suerte para nosotros falló el Sevilla y bueno, vamos a intentar por todos los medios seguir con este 2-0. A nivel personal, esa nueva situación tuya, ¿no, Cam? Bueno, no ha sido nueva para mí, ¿no? Yo creo que en mi etapa en el Sporting ya tenía jugado partidos ahí y bueno, el míster ha decidido incluirme ahí e intentar hacer lo mejor posible. Muchas gracias, Manjarín. Enhorabuena por esa actuación. Oseco Deportivo. Observen ese plano cómo está de irregular ahí. El estadio de Riazor. Atención al ataque de Sevilla. Simeone a piques de marcar. Salvó Liaño espléndidamente. A mellor opción de gol para o Sevilla a marxe do penalti, claro está, neste lance, con remate de Simeone, despois Caja de Bango, Madrid pero balón ofrece fora. esta repetición. López Recarte, centro de López Recarte para Bebeto, este a Claudio, busca oco Claudio, envía a Bebeto, posición de fora de xogo. Ergueu a Neirolo así de liña, posición de offside de Bebeto. Nunha xogada moi ben trenzada, moi ben elaborada, con envío de Fran Alfredo, este a López Recarte, o centro, e a combinación Bebeto-Claudio non semella en principio fora de xogo. E mentres tanto prodúcese o troco, vaise Fran, queda como capitán López Recarte. Entra no terreo de xogo Donato. Fran, os goles fueron muy oportunos hoxe, ¿verdad? No, sí, pero penso que tamén hoxe, con respecto a outros partidos, fixemos moito mellor, non? Creo que hoxe hubo moita agresividade por parte nosa, e dai que vayamos ganando 2. Pero era un partido muy complicado, Sevilla tapaba muy ben os ocos, había muy pouco espacio hoxe. Sí, o Sevilla é un equipo que presiona moi ben no centro do campo e nos complicou bastante, non, ao principio, pero supemos aproveitar esas ocasións que tivemos e desde logo que para nós sumar estes 2 puntos era importantísimo despois de haber perdido en Madrid desta maneira. Muchas gracias, Fran, enhorabuena. O moito cambian as cousas ou vai seguir esa
fama ben gañada, por suposto, de gafe do Deportivo co Sevilla, que segue sendo incapaz de gañar os deportivistas desde que estos chegaran a primeira división do 91. Atención a Claudio, envía Unzué, desvía a córner. Oportunidade para o Deportivo, solventada por Unzué. Desde hai moitas jornadas está tamén en crise de resultados. Envía Donato, despexa Ferreira. Atención ao remate de Mauro Silva, desviado. Tivo agora unha clara opción Mauro Silva de conseguir o seu segundo gol. Aí está Prieto e final neste Sintres, remata o encontro. Arsenio satisfeito cos trocos realizados e o resultado, verdad? Os trocos realizados no sistema, o resultado parece que lle dan a razón. No, xa ganaron outras veces que con outros xogadores. O importante é que compitan todos e o partido foi moi difícil porque o Sevilla xogou moi ben. A valoración rápida de Arsenio Iglesias, que se retira rápidamente dos vestiarios. Tentaremos falar con algún protagonista máis o que foi o partido. Yoka, o vindeiro domingo non vas poder xogar en unha situación que se antolla excesivamente rara, ¿no? Sí, bueno, Deportivo yo creo que jugó muy bien a ratitos, pero también a ratitos sufrimos mucho que no puede permitirse después de 2-0, pero bueno, la verdad que el equipo luchó muy bien y nada no se puede decir. Gracias, Óscar. Hai que despedir a conexión desde Riazor. 2-0 gañou o Deportivo, que se sitúa con 34 puntos. Gracias pola atención dedicada, moi boas noites e ata unha vindeira ocasión.